O comercio de Ribeira repartirá 6.000 euros na campaña de Nadal. A Asociación de Empresarios aposta por unha fórmula renovada. Subirase o ticket de compra web e haberá un sorteo semanal de 1.000 euros en decembro e un final de 2.000. A Asociación de Empresarios de Ribeira acaba de lanzar unha campaña de Nadal ambiciosa e con abundantes premios para as persoas que emerguen no comercio local. Este ano desenvolverase do 1 de decembro ao 6 de xaneiro e chega con novidades para facela máis dinámica e próxima á veciñanza. Vamos a facer, digamos, os sorteos a través da página web. Eliminamos así o distribuir tanto papel en todos os comercios, non? Este ano vamos a sortear 6.000 euros en vales de compra con as seguintes funcións repartidas entre as 4 semanas que corresponden a diciembre. Na primeira semana, o luns seguinte, sortearemos 1.000 euros, un vale de 200 euros, 2 de 200 e 10 de 50. E, aparte, 10 entradas para a pista de xeo gratuitas dobles. Con este sentido, pois, bueno, queremos dar xa que sea un poquinho máis dinámico o sorteo, que a xente que se aposte xa máis unha vez que lle toca xa volver a poder comprar no comercio local, e en ese sentido, pois, bueno, queremos e apostamos por esta iniciativa que a ver se, digamos, en sucesións pois podemos subir máis dos 6.000 euros. Este ano hai preto de 70 negocios inscritos e en todos eles haberá repartidos 10.000 tickets de parking para facilitar a mobilidade de todos os clientes ribeirenses e dos visitantes. Vamos a participar nunha campaña con Cáritas, que tamén cada semana, casi como facemos os sorteos que van a ser da página web, tamén llevamos a entregar cada semana 100 euros a Cáritas para que tamén compre no comercio local. En ese sentido, pois tamén é unha pequena colaboración que facemos entre a pista de xeo e a asociación para que Cáritas tamén teña pois un pouquiño acceso a compras na campaña navideña. Anima o comercio e a hostalería a participar nesta campaña coa que se busca dinamizar os negocios locais. Ademais, os establecementos participantes contarán cun descontos de case 80% na pista de xeo. Campaña na que colabora tamén o Concello de Ribeira. O tecido comercial, o tecido hostaleiro, pois é a base fundamental de que unha campaña como esta, que é a de Nadal, pois funcione facendo Ribeira máis dinámica, facendo Ribeira pois un lugar máis atractivo e sobre todo pois tamén con estas alicientes, non? Como poden ser pois estes sorteos dos 6.000 euros para que a xente se anime a mercar. Pareceme, dende logo, boa idea eso de repartir en tramos semanais, porque efectivamente esos cartos, unha vez que a persona que os gana, pois os volve a reinvertir e, polo tanto, é un continuo fluxo e movimento económico para o noso comercio. Antes de arrancar a campaña do Nadal e a quenda do Black Friday, e o Concello quere axudar o comercio co acendido de luces no centro urbano. Mañán, ademais desa apertura da pista de xeo, que vamos a ter unha tarde de venres pois moi completa, agardamos que o tempo acompañe e que, dende logo, eso vai a ser pois unha boa cousa, pois non só para o comercio co Black Friday, sino tamén, pois, como creo que ese inicio de campaña navideña para todos os nenos e para todas as nenas, que vai a ser unha tarde de ilusión, porque ás 6 temos esa apertura da pista de xeo. Teremos a partir das 6:30 tamén xa por ali pois un espectáculo de troula, animación, que vai a estar pois dándolle movemento, actividade, cor e luz ao que é pois esa previa do acendido de Nadal. Ribeira respirará Nadal dende mañá á tarde e o luns arranca a nova campaña da Asociación de Empresarios que repartirá 6.000 euros en 4 sorteos semanais de 1.000 euros en un final de 2.000.